Fin de semana de traíñas no Barbanza. Cabo venceu na Liga A en Moaña. Rianxo foi a mellor na Liga B na Pobra e Salgado Perillo sumou unha dobre vitoria na Liga F en Augas Pobrenses e en Esteiro. A Liga Galega de Traiñeiras xa arrancou en todas as súas categorías. A Liga iniciouse o 27 de xuño con triunfo de Salgado Perillo e esta fin de semana foi a quenda de todas as clases. A Liga disputou a 12ª bandeira Illa do San Bertolameu concello de Moaña, na que houbo un claro dominador. Cabo da Cruz foi a mellor embarcación nas augas que mañan o Porto de Meira e avantaxou o seu perseguidor, o local San Bertolameu, en 12 segundos. Pechou o podio Tirán. Esta regata mudou a clasificación xeral, dominada agora polos crucenses empatados a puntos con San Bertolameu e Tirán queda terceiro. A Liga B viviu a súa estrea na Pobra do Caramiñal, ou están en xogo a 21ª bandeira Concello da Pobra. Dúas embarcacións da comarca, Rianxo e Puebla, disputáronse o triunfo que finalmente foi para a traiñeira rianxeira. Os verdes terminaron sucumbindo ao final e entraron tan só 8 segundos por detrás de Rianxo. Salgado Perillo finalizou terceiro, Cabo da Cruz ve cuarto e Ribeira quinto. Mesma clasificación que se pode ver na xeral. E a Liga F arrancou con dobre xornada. O sábado remaron pola terceira bandeira feminina Concello da Pobra, onde as embarcacións da comarca quedáronse lonxe dos primeiros postos. Salgado Perillo confirmou a súa superioridade ondeando a bandeira ao superar por 9 segundos a Chapela, mentres que a Megrove foi terceira. Cabo finalizou quinta, Rianxo sexta e Esteirán a sétima. E o domingo disputaron a primeira bandeira feminina de Esteiro. Salgado Perillo non fallou e rematou de novo primeira, aínda que só a 6 segundos de Chapela Bufco. E a Megrove repetiu no terceiro lugar. Cabo tamén foi quinta, Esteirán na sexta e Rianxo última.